xa sabedes cal é un dos exemplos fundamentais desta estrutura interna. Foi a ordenación de Mendeleev da tabla periódica. É dicir, este señor de aquí, aparte de ter barba, o que fixo foi ordear todos os elementos químicos que se coñecían dunha maneira determinada. É dicir, encontrou unha orde. Ele non sabía que había debaixo desta orde, deste ordenamento, pero encontrou isto. Entón, esta simetría, esta orde, estamos dicindo probablemente que o que hai aí non son partículas fundamentais. Os átomos seguramente teñen unha estrutura interna, exactamente igual que con C3PO. Ben, o segundo experimento. Sabedes que unha vez que bueno, non sei se o sabedes, pero probablemente sí, unha vez que se descubriu esta tabla periódica, pois había interpretacións dos átomos, despois descubriuse tamén o electrón, entón estaba claro que tiña que ter unha estrutura, pero non se sabía moi ben como era. Entón o que se fixo foi Rutherford fixo un experimento de colisións. Basicamente era unha laminiña de ouro a que bombardeaba con partículas alfa. Partículas alfa, eles non sabían o que eran, nós agora sabemos que son núcleos de helio. Pero bueno, basicamente un experimento de bombardeo. E isto, se pensades un pouco, é unha cousa que calquera faríamos, non? Se eu teño que saber que pasa dentro dun sitio que non podo mirar, pois, se é suficientemente pequeno, meto un pau, é dicir, estaría facendo colisións pau, sitio onde quero mirar, ou se é grande, pois tiro pedras. Espero que cae. Se teño algún árbol que quero que caia, non sei onde está, pois tiro pedras hasta que cae. E isto basicamente o experimento Rutherford, vale? Entón, este é o segundo experimento aquí que poñemos na pizarra. Imaginadevos que estades en un experimento de física de partículas no billar. Vades a un bar con os amigos e facedes unha aposta. Entón, poñedes aquí unhas bolas de billar e tapades as bolas de billar e preguntades que cantas bolas hai a un amigo que non viu cantas bolas hai. Entón, ese amigo, evidentemente, o que faría é tirar outras bolas hasta que saian todas. Bueno, pois este é basicamente o experimento de Rutherford. El tiña estas bolas que sería aquí na pantalla de ouro e as partículas que colisionan pois son as partículas alfa. De acordo? Entón, ele estudiando como saían as partículas alfa, o que descubriu foi que o átomo estaba formado por un núcleo atómico moito máis pequeno que o átomo e unha que chamamos corteza, que é onde están orbitando os electrones. Vale? Bueno, aí sabedes o número de bolas que había aí e, aumentando a enerxía, se tedes un amigo moi bestia, podedes ver que realmente as bolas de billar non son partículas fundamentais, senón que poden ser. Bueno, este é o segundo experimento. O terceiro experimento, creo que é o que teño aquí. Eu digo, estou dicindo que as simetrías son moi importantes en física de partículas. O que necesitamos saber é cando hai simetrías, porque eso nos di cal é a estrutura interna das cousas que estamos estudiando. Estos son os conceptos máis complicados que vou explicar. Despois son todo fotos do LHC. Entón, o que eu necesito, o único que... Básicamente, o único que sei facer en física de partículas experimentalmente son experimentos de colisión, vale? Entón, teño que apañar con estes experimentos para saber cal é a estrutura interna das cousas que quero estudiar, vale? Cal son as simetrías. Entón, podo estudiar simetrías con experimentos de colisión. Bueno, pois agora facemos o mesmo experimento, pero en dous billares. E eu teño dúas estruturas aquí distintas, vale? Con dúas simetrías distintas. Entón, que fago? Pois tiro unha boliña. E saen iguais. Eso quere decir que unha soa colisión non vou aprender nada, que teño que facer moitas colisións. E se fago moitas colisións, agora vexo que aquí, no de arriba, as bolas están máis ou menos distribuídas igual arriba e abaixo. Sin embargo, no de abaixo, as bolas están distribuídas máis arriba que abaixo. Entón, isto está me dicindo que hai unha simetría distinta. Arriba hai unha simetría especular arriba e abaixo. Aquí non hai simetría arriba e abaixo. De acordo? Entón, eu estudiando, isto que vou estudiar experimentalmente, o que vou facer, é dicir, eu non podo saber o que hai aquí,
vendo o que sai, teño que extraer as propiedades deste obxecto de aquí. Ben, pois está claro que se facedes colisións con bolas de billar nun triángulo ou nun círculo, as bolas van sair distintas no círculo que no triángulo. E mirando como saen as bolas, arriba diríamos que temos unha simetría arriba abaixo, aquí non hai simetría. Están claros estes conceptos? Porque todo, conceptualmente, todo o que quero explicar. Despois, é máis fácil. Ben, pois isto é o que se fai, vale, en física de partículas. Bueno, así se descubriron os átomos. De feito, os átomos, como xa sabedes, como xa dixen, os átomos están compostos de núcleo atómico e electróns. E o núcleo atómico está composto de protóns e neutróns. Isto, pois, descubriuse tamén con experimentos de colisión. A pregunta é, os protóns e os neutróns son partículas fundamentais? Bueno, pois tampouco son partículas fundamentais, facendo colisións a máis alta enerxía, vese que os protóns e os neutróns están compostos de partículas máis pequenas que se chaman quarks. Por exemplo, un protón está composto de dous quarks A e un quark A. Vale. Entón, estas son, por lo que sabemos, estes quarks son as partículas máis pequenas que encontramos ante o de agora. Non temos ninguna evidencia experimental de que xa partículas máis pequenas que estas. Entón, esas serían fundamentais. E esta é, basicamente, a tabla periódica de todo o universo que coñecemos. Vale, estas son todas, con estas 12 cousas aquí, podemos clasificar todas as outras partículas. Vale? Entón, a estrutura, tal e como a coñecemos agora, a estrutura última da materia, estaría composta de quarks e de leptóns, que son os de arriba e os de abaixo. Hai 6 de cada un. Os quarks son up, down, charm, strange, top, bottom. Tedes que saber inglés, que queredes estudiar física, e se non tamén, porque isto é importante. E os leptóns, que son o electrón, que xa coñecemos, o muón, o tau, o neutrino electrónico, o neutrino muónico e o neutrino tau. Estes son os neutrinos que non sei se supoño que algún de vos igual sentiu falar deles, son partículas prácticamente sen masa. Ben, toda a materia a que estamos afeitos podes explicar só con estas tres cousas, con dous quarks A e tau e con un electrón. É dicir, como xa dixen, o protón está composto de dous quarks A e un quark tau. O neutrón está composto de dous quarks tau e un quark A. E despois, eso está formando núcleos atómicos e os núcleos atómicos están rodeados de electróns para dar átomos. Tedes alguna pregunta? Os demais? Os demais que? Os demais aparecen só cando facemos experimentos de colisión ou cando se fan colisións naturais. Hai colisións de alta enerxía tamén de maneira natural. Pero non son estables, é dicir, esta mesa non ten esas componentes de aquí. De acordo? O que estou dicindo é que todo o que nos rodea está composto de protóns e neutróns e electróns, basicamente. E estas outras partículas que aparecen, desaparecen prácticamente inmediatamente. Entón, só se poden encontrar cando facemos experimentos de colisión. Sabemos que están aí, pero para a estrutura de todas as cousas que nos rodean